Imos que a información deportiva. Boiro acollera esta fin de semana o Campeonato Galego Escolar de Combate e o Campeonato Galego de Exhibición de Hapkido. A cita reunirá alrededor de 500 deportistas da man do Club Malamía e da Federación Galega de Taekwondo. Boiro converterase esta fin de semana nun referente do taekwondo galego coa celebración do Campeonato Galego Escolar de Combate e do Campeonato Galego de Exhibición de Hapkido, dous eventos que reunirán alrededor de 500 deportistas no municipio boirense. O evento desenvolveránse os días 30 e 31 de maio no pabillón de Barraña e está organizado polo Club Malamía coa colaboración do Concello de Boiro e da Federación Galega de Taekwondo. Estamos falando de que, contando cos dous campeonatos, tanto de Hapkido como de Taekwondo, podemos contar co redor de 500 deportistas, que eso vai a traer unha multiplicación de xente a Boiro entre familia, que consideramos que é un total de 2.000 persoas ao municipio de Boiro. Estamos super satisfeitos porque o ano pasado organizamos o mismo campeonato e os resultados foron extraordinarios. O sábado celebrarase o Campeonato Galego de Exhibición de Hapkido, unha modalidade que chega por primeira vez ao municipio. O Campeonato Galego de Hapkido comezará de 9:30 a 10, empeza ca categoría un poquinho máis premium, que é a de cinturóns negros, e despois empeza o resto de categorías. Está previsto que ao final da xornada acaben cas exhibicións en grupo, que é un pouquiño tamén o plato forte da competición, porque é moito máis dinámico, a visualización das técnicas son moito máis impactantes. Xa o domingo será a quenda do Campeonato Galego Escolar de Combate, que se desenvolverá en sesión de mañá e tarde. Dende a Federación Galega de Taekwondo destacaron o crecemento desta cita deportiva en Boiro. Este ano, como peculiaridade, hai que ter en conta que aumentou en cerca de 70 participantes o campeonato autonómico e, ademais, por sorte, o Hapkido tamén, cerca de 25-30 persoas de cara ao ano anterior. Na presentación tamén participou Gealsa, entidade colaboradora da competición, que puxo en valor os beneficios do deporte entre a mocidade. O deporte de contacto non é un deporte tan coñecido como outros, pero é un deporte que axuda non só a crecer no ámbito deportivo, senón tamén a medrar como persoas. Lle se enseña disciplina, lle se enseña respeto, e iso ao final o que contribuye a crear unha sociedade mellor para todos. Pola súa parte, o Concello de Boiro destacou o impacto deportivo e económico que supón acoller este tipo de eventos. O deporte, aparte de traer salud, benestar, todo positivo, ao final tamén recae positivamente no noso turismo, no nosa hostelería, no noso comercio, non? Por eso Boiro é un concello tan emerxente que cada vez medra máis, hai máis traballo porque é máis activo deportivamente, culturalmente. Estamos continuamente celebrando eventos e seguiremos apostando por elo. A organización anima a veciñanza a chegarse ao pabillón de Barraña para desfrutar dunha fin de semana na que o deporte base será o gran protagonista.